O Noia gañou a Puebla e levouse o trofeo conde de Fenosa. O partido disputado en Cadreche rematou por 1 a 3. O campo municipal de Cadreche acolleu o sábado tradicional trofeo conde de Fenosa, que deparou un derbi entre o Puebla e o Noia. No encontro, viuse que o Noia estaba máis rodado e que o Puebla ainda comezou recentemente a súa preparación de cara ao inicio da preferente. Os noieses dominaron o balón durante a maior parte do encontro, mas non foi ata o minuto 35 cando Anxo Vidal adiantou ao cadro de carril para poñer o 0-1 co que se chegaría ao descanso. O segundo tempo comezou coa mesma tónica, o Noia dominando e os de Jesús Mella esperando para poder sair a contra e empatar o encontro. Ferre, no 56, rematou de poñer terra de por medio co 0-2 e Mario co 0-3 minutos máis tarde. Na recta final do encontro, Adrián Falcón maquillou o marcador cun tanto que puso o definitivo 1-3. Con este resultado, o Noia levouse o trofeo con de Fenosa para a súa vila e segue preparando o seu debut na segunda RFEF. O Puebla volta esta semana aos adestramentos tamén para continuar coa súa posta a punto de cara ao comezo da Liga.